Pasear con seguridade pola rúa Costa Castro de Foz pronto será un feito. O Concello e a Deputación veñen de anunciar un investimento de medio millón de euros para cometer a urbanización desta estrada, o que supoñerá unha mellora de primeiro orde en canto á mobilidade na trama urbana de Foz. Para poder pasear, e para desplazarse con comodidade, sobre todo con seguridade, entre os distintos lugares e tamén, por suposto, mellorar os servicios cos que comunica esta rúa como poden ser pois pues, o cementerio, a residencia de persoas maiores ou un barrio emblemático de aquí de Foz como é o barrio de Marzán. Estamos a falar dunha urbanización completa do que agora mesmo non non podemos case denominar rúa, sino que é un camiño urbano onde os vehículos, os coches esquivan pois a todos aqueles que se dedican a, a visitar os seus os seus deudos ou pois, van facer as súas, os seus quehaceres diarios. Con esta actuación, a que a institución destina 80% do investimento e o Concello 20% restante, levarás a cabo unha total renovación do firme da rúa, o soterrado do tendido eléctrico e a dotación de ver rúas e alumeado. Unha bella demanda veciñal que o presidente provincial e alcalde focense materializaron na localidade de Mariñá coa sinatura dun convenio de colaboración. Resolvemos deste xeito, gracias á colaboración da Deputación, unha deuda histórica que se, que se planificou moitas veces, pero que nunca se chegou a facer realidade. É un exemplo de colaboración entre administracións, entre a Diputación e o Concello, pero tamén demostra pois, a boa xestión e a planificación do Concello de Foz que traballa para avanzar na mellora das comunicacións e, polo tanto, na mellora da calidade de vida dos veciños e das veciñas deste Concello. Tomé sinalou ademais que o compromiso con Foz súmase a outras actuacións da institución provincial no municipio, a través do plan único ou as inmediatas obras que comezarán a estrada de San Azisclo, en a que ambas inversións sacadan en torno a millón de euros. Un compromiso co Concello de Foz que tamén se produce co resto de Concellos da provincia, porque a prioridade da Diputación de Lugo é esa xustamente, colaborar cos Concellos. Na súa visita a localidade de Mariñá, O mandatario provincial Xuntos Deputados Provinciais de Turismo e Promoción Económica e Social foi recibido no concello onde asinou no libro de ouro e plasmou unhas palabras de recoñecemento e compromiso co municipio.